Unha operación conxunta das policías local e nacional de Ribeira sáldase coa detención dunha persoa acusada dun presunto delito de tráfico de drogas. Incautáronlle unha cantidade importante de heroína e cocaína preparadas para a súa venda. Tamén lle interviron diversas armas brancas. Que tal, saúdos? O prendido xa pasou a disposición do xulgado de Ribeira. De contado, ampliamos antes titulares. En marcha as obras de reurbanización da Rúa Condesa na contorna do Colexio Julia Becerra Malvar de Ribadumia. O proxecto busca mellorar a seguridade viaria e a mobilidade da zona ao tempo que se crean novas zonas de estacionamento. A actuación conta cun orzamento que rolda os 700.000 euros, dos que a Deputación achegará o 70% e o Concello o 30% restante. O PSOE critica os retrasos que está sufrindo a reconstrución da Ponte Nova de Pontearnelas. Denuncian a falta de compromiso da Xunta coa comarca e din que unha mostra máis é como se xestionou o arranxo desta infraestructura. Lembran que a súa posta en uso estaba prevista para finais do ano pasado. A Deputación da Coruña investirá preto de 6 millóns de euros do Plan Único na comarca do Barbanzo. Os concellos destinarán boa parte destes fondos a financiar gasto corrente e tamén gasto social, tamén a execución de obras relacionadas con servizos básicos nas parroquias. A visión do mundo de máis de 70 fotoxornalistas de toda Galicia xa se pode visitar en Pontevedra. Hoxe inaugurouse no Pazo Provincial a exposición fotográfica A Galicia Inédita, un vistazo diferente do fotoxornalismo galego, no que se dan cita imaxes que van acompañadas dun texto literario asinado por un xornalista que exerce tamén na terra. A mostra poderá visitarse ata finais deste mes. E nas novas tamén lles contaremos o curioso rescate o que se tivo que enfrontar o Servizo de Emerxencias de Vilagarcía. En particular, requeriunos tras localizar 3 serpes atrapadas na rede nunha horta en Cea. Estaban tan enredadas que foi preciso levar as serpes coa rede ata a base e unha vez ali empregar pinzas e tesoiras para conseguir soltalas. Finalmente conseguiron rescatar 2 desas serpes. De contado contamos máis detalles, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Pois comezamos en Ribadumia. Ali están en marcha as obras de reurbanización da Rúa Condesa na contorna do Colexio Julia Becerra Malvar. O proxecto busca mellorar a seguridade viaria e a mobilidade nesa zona ao tempo que se crean novas zonas de estacionamento. A actuación conta cun orzamento que rolda os 700.000 euros, dos que a Deputación achegará o 70% e o Concello o 30% restante. A Rúa Condesa na contorna do Colexio Julia Becerra Malvar en Ribadumia está inmersa nun proxecto de remodelación. A actuación afecta un treito duns 300 metros, pero supón a transformación deste espazo, mellorando a mobilidade, reforzando a seguridade viaria e creando novas zonas de estacionamento. Todas elas bellas reivindicacións da comunidade educativa e dos usuarios das distintas instalacións deportivas que aquí se concentran. Para nós esta obra é unha actuación moi importante. Esta era unha demanda que dos nenos, nenas, dos veciños, incluso do profesorado, é dicir, de toda a familia do colexio e tamén do Umia Club de Fútbol. Buscábamos a seguridade vial, a seguridade peonil e entendemos que con este proxecto pues, damos un paso adiante. A obra modificará o propio trazado da Rúa Condesa, creando ademais beirarrúas máis amplas. Contempla tamén nova iluminación, o soterrado do cableado e o retranqueo dunha zona que permitirá crear unha nova bolsa de estacionamento, habilitando unha zona pros autobuses escolares. Precisamente para que eses autobuses que traen os nenos de todas as parroquias do Concello de Ribadumia pois deixen aquí os nenos e accedan directamente aquí ao colexio. O proxecto conta cun orzamento que rolda os 700.000 euros, dos que a Deputación achega o 70% e o Concello de Ribadumia o 30% restante. Esta mañá, supervisando as obras co alcalde, estivo a deputada de Infraestructuras do organismo provincial. Unha obra moi demandada, na que fundamental é garantir a mobilidade das persoas e para iso pois, este proxecto que está valorado en máis de 700.000 euros, como ben di o alcalde tamén, cofinanciado entre a Diputación e o Concello, para iso, para garantir a mobilidade das persoas, crear máis espacio para que as persoas e os nenos que están aquí no entorno
entorno deste colexio camiñen de unha forma máis segura, ordenando tamén ao mesmo tempo a rúa con aparcamento en liña, estas bolsas de aparcamento que tamén se van a crear no entorno. Ao mesmo tempo, o rexedor avanza que está en contacto con Educación co obxectivo de avanzar tamén nas melloras que precisa o centro educativo. Estamos traballando tamén con Educación para facer pois unha rehabilitación total do que é o colexio e esas melloras que son tan necesarias e que tamén veñen sendo demandadas. Calcúlase que este proxecto de remodelación da Rúa Condesa poderá estar rematado a máis tardar en marzo do ano que ven. O Partido Socialista critica os retrasos que está sufrindo a reconstrución da Ponte Nova de Pontearnelas. Denuncian a falta de compromiso da Xunta coa comarca e din que unha mostra máis é como se xestionou o arranxo desta infraestructura. Lembran que a súa posta en uso estaba prevista para finais do ano pasado e que xa no mes de xuño aínda está pendente de rematar. Advirten ademais dos danos que esta situación está a provocar na Ponte dos Padriños, por onde se está desviando o tráfico. Os traballos de reconstrución da ponte de Pontearnelas seguen avanzando, pero moito máis paseniñamente do que estaba previsto. Iso é precisamente o que denuncian os socialistas da comarca do Salnés. Lembran que nun primeiro momento a Xunta dicía que a obra ia estar rematada a finais de 2023. Creen que esta é unha mostra máis do desleixo do goberno galego e do Partido Popular coa comarca. Estamos sufrindo este retraso na reconstrucción a posterior reapertura que estaba prevista para finais de ano ou principios, despois para abril. Estamos en xuño e todavía non a temos. O peche afecta os concellos de Ribadumia, Vilanova e tamén por proximidade a veciñanza de Vila García ou Cambados. Xa non conformes con non asumir ningún tipo de responsabilidade, nin siquiera unha desculpa ou un mea culpa por a mala construcción ou a falta total, absoluta de mantemento desta ponte para quen, xa digo, 15, tan só 15 anos se viñera abaixo. Agora atopámonos con que se incumplen os prazos dados, se deben ir por terceira ou cuarta vez, non? Así que os socialistas piden á Xunta que poña as pilas. A súa vocera en Vilanova aproveita para pedirlle ao alcalde deste municipio que sexa tan belixerante nesta causa como di noutras ocasións. Lle pediría ao alcalde, a Durán, é o mesmo compromiso como cando insulta o Estado ou insulta a calquer partido político, claro, o PSOE, e nos insulta, pois que faga o mesmo co Partido Popular cando incumple as promesas como é a desta ponte. Recollendo as inquedanzas dos voceiros socialistas, estivo esta mañá a deputada do PSDG Paloma Castro, que avanza que levarán ao Parlamento unha iniciativa para que o goberno galego dé explicacións polo retraso nos traballos. Despois desas promesas electorais de que estaría aberta o tránsito viario durante o mes de abril, estamos xa no mes de xuño e aínda están coas obras, pois exiximoslle que dé explicaciones sobre a que se deben estes retrasos e a nova conselleira pois que polo menos cumpla con celeridade todas aquelas tarefas pendentes que deixou a súa antecesora e polo tanto así o imos registrar e así o imos preguntar ao goberno. Ademais, dende o PSDG amosan a súa preocupación polo deterioro que está a sufrir a Ponte dos Padriños, a histórica infraestructura que nestes momentos está a soportar o paso de todo tipo de vehículos no tempo no que a Ponte Nova continúa pechada. Bueno, por certo, o martes da semana que ven abordarase no Congreso dos Deputados a transferencia a Galicia da AP9, unha petición que defenderán en Madrid os tres grupos con representación no Parlamento de Galicia. Sobre a mesa está tamén o debate para liberalizala, unha opción que de entrada o ministro socialista Óscar Puente ve moi complicada. A pesar diso, hoxe a deputada Paloma Castro, a que acabamos de escoitar, dicía que os socialistas galegos van ir a Madrid a por todas, lembrando que foi o PP o que renovou a concesión da autoestrada a Audasa ata o ano 2048. Temos esta situación na P9, non podemos esquecelo por unha débeda do goberno de Aznar que hipotecou a P9 ata o ano 2048 e polo tanto por iso estamos nesta situación. Neste momento o goberno de España fixo un esforzo enorme por beneficiar os galegos e galegas con esas bonificacións da P9 que tivemos por primeira vez. Hai que lembrar que durante todos os anos de goberno de Mariano Rajoy estivo metido nun caixón esa transferencia e nin sequera se falou dela e non existiu ningún tipo de bonificación ni de beneficio para os galegos e galegas. Polo tanto, José Ramón Gómez Besteiro, que é o noso representante, o que irá defender esa transferencia, pois seguirá na mesma liña desa gratuidade como vimos mantendo.
E Ana Pastor deixa a política para ocupar a presidencia da Mutua de Profesionais Sanitarios AMA, despois de exercer como ministra de Sanidade e de Fomento, como presidenta do Congreso dos Deputados e como deputada do Partido Popular nas últimas 8 legislaturas. Pastor anunciou a súa intención de renunciar ao escano, un posto que ocupará o concelleiro vilagarcián Juan Andrés Ballón. Unha decisión lóxicamente adoptada no eido persoal e onde estou convencido que vai a ter o mesmo éxito que na política. E entendo tamén que acudiran a ela, que fora proposta cunha gran maioría por parte de todos os colectivos que integran a empresa, porque é unha grandísima profesional. O demostrou na política e agora estou convencida que o vai a demostrar no novo destino. E desde aquí pois, tamén eu lle quero desexar todas as sortes do mundo, éxitos e acertos. Os tempos son desde o momento en que se formalice a renuncia, cando haxa que dar o paso para a toma de posesión do seguinte na lista, que neste caso era Juan Ballón. Abrimos agora a páxina de sucesos. Unha operación conxunta das Policías Local e Nacional de Ribeira saldouse coa detención dunha persoa acusada dun presunto delito de tráfico de drogas e a incautación dunha cantidade importante de heroína e cocaína preparadas para a venda. No momento da detención atopábase no interior dun vehículo. A súa conduta sospeitosa foi a que levou aos axentes a identificalo e logo rexistralo. Tamén lle interviron diversos obxetos como un machete e un coitelo de grandes dimensións, así como tamén cartos en metálico. O prendido xa pasou a disposición do xulgado de Ribeira en funcións de garda. O Servizo de Emerxencias de Vilagarcía realizou esta mañá unha curiosa intervención. Un particular requiriunos tras localizar 3 serpes atrapadas nunha rede nunha horta de cea. Cando chegaron ao punto, comprobaron que se trataba de réptiles típicos de Galicia, de aproximadamente 1,5 metros de lonxitude. Estaban moi enredados nesa malla, ata o punto de que un deles xa estaba morto. De feito, foi preciso levar as serpes coa rede ata a base e unha vez alí, empregaron pinzas e tesoiras para conseguir soltalas. Unha vez logrado ese obxectivo, liberáronas no seu hábitat natural. Seguimos con outros asuntos. O alcalde de Portodosón reuniuse co conselleiro de Sanidade para analizar o estado do proxecto do futuro centro de saúde. O concello está a ultimar o proceso de compra dun edificio na zona do Outeiro para albergar o futuro servizo. O Concello de Portodosón leva meses traballando para axilizar a construción do futuro centro de saúde na localidade. Xa hai un acordo para a compra dun edificio na zona do Outeiro a través dun préstamo do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Xa temos un acordo a través do Vigos que para comprar este edificio e tamén poñelo a disposición da Consellera de Sanidade, non? Vamos, ahora temos un consellero novo, non creo que cambie nada, máis como decíamos, nós estamos a nivel prioritario, a nivel 1, que xa había a consignación presupuestaria e estaba como prioritario o Centro de Saúde de Portodosón. Aproveitando que xa temos este edificio, que además é unha estrutura que compramos a través do IGUS, bueno, o que queremos facer agora, que xa temos os informes todos técnicos e para nós os informes que temos cumple para facer un centro de saúde, pero tamén temos que ter o visto bueno da propia Consellería, do propio Sergas, non? A intención do Executivo é axilizar o máximo posible o procedemento administrativo para poder contar canto antes co novo centro de saúde. O actual presenta numerosas deficiencias relacionadas principalmente coas filtracións de auga, que implican diversos investimentos para garantir un mantemento axeitado. Aquí, o centro que temos aquí en Portodosón tamén é un edificio que ten moitos anos, que tamén ten problemas de humedade e tamén que estamos facendo mantenimiento, pero tampouco queríamos gastar moitos cartos aí. Entón, canto antes o fagamos, pois moito mellor. En Muros, a súa corporación acordou no último pleno solicitarlle á Xunta que Portos deixe de cobrar as taxas pola realización de actividades e eventos nos espazos portuarios da vila. Na solicitude, o Concello reclama tamén que as autorizacións para instalacións de lecer e similares propostas polas entidades locais e entidades en ánimo de lucro queden exentas do pago das taxas e se flexibilice o pago das 2 últimas anualidades pola utilización do dominio público portuario por parte do Concello. De non ser así, dende o Consistorio piden que a cantidade recadada sexa investida en melloras do propio porto ou se empregue no abono do seguro de responsabilidade civil. Está confirmado, Pimpinela estará actuando nas festas da Peregrina de Pontevedra neste 2024. Contámolo despois da publicidade.
Pois aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A Consellería de Economía, Industria e Innovación concedeulle unha axuda ao Concello de Boiro por un importe duns 100.000 euros para a mellora de infraestructuras viarias e instalación de novos sistemas de seguridade no Parque Empresarial de Espiñeira. O alcalde de Boiro, Xosé Ramón Romero, destacou a importancia desta axuda concedida pola Xunta a través da Consellería de Economía, Industria e Innovación, que permitirá a mellora das infraestructuras no polígono industrial de Espiñeira. Unha parte desa achega irá destinada á mellora dunha das vías principais do parque, coa instalación de beirarrúas. A outra das actuacións previstas permitirá tamén a instalación dun novo sistema de vixilancia, co fin de garantir a seguridade das empresas asentadas no parque. Que cando entramos no goberno era unha eiva que tiña o propio polígono. O que fixemos é crear unha sala de pantallas na policía local. Ahora, dende a policía local se controlan todas as cámaras que están situadas no polígono. Estes anos estuvemos aumentando o número de cámaras. Agora acabamos de solicitar tamén unha nova subvención para incrementar o número de cámaras. Se non a memoria non é falta, estamos falando sobre preto de 50 cámaras que temos instaladas no polígono, cubrindo todas as entradas, non só cámaras de vigilancia, sino tamén lectores de matrícula. Sabemos en todo momento que vehículo entra no polígono e sale do vehículo. Isso é unha garantía, non? En caso de que se produza un roubo, que decir que vai identificado os vehículos que entran e salen, e o que estamos facendo é modernizando o sistema de vigilancia. Neste momento xa temos un bo sistema de vigilancia e queremos seguir reforzando. E a Deputación da Coruña investirá preto de 6 millóns do Plan Único na comarca do Barbanzo. Os concellos destinarán boa parte deses fondos a financiar gasto corrente, tamén social, e tamén unha parte deses cartos irán para obras relacionadas cos servizos básicos nas parroquias. O Pleno da Deputación da Coruña aprobou por unanimidade o Plan Único, que suporá unha inxección de máis de 50 millóns de euros aos concellos da provincia. Tan só no Barbanzo o investimento previsto rolda os 6 millóns. Ribeira é o concello da Bisbarra con maior asignación de fondos. Dos máis de 960.000 euros que lle corresponden, destinará máis da metade a gasto corrente e social. No apartado de obras executará a ampliación da liña de auga na rúa Riazor en Palmeira, a pavimentación do Camiño do Vilar en Carreira, a renovación da rede de pluviais na Cerca en Aguiño e a pavimentación e instalación de pluviais na Revolta e Fonte Seca en Castiñeiras. Por orde de investimentos segue Boiro con 800.000 euros, dos que preto de 350.000 irán para gasto corrente social. As principais obras previstas consistirán na renovación de pavimentos en varios núcleos, como a subida a Espiñeira, o Esteiro, Boiro da Riba ou Armada, entre outros. Por todo son contará con preto de 600.000 euros de fondos provinciais. Máis da metade financiarán gasto corrente, social e reducción da débeda, mentres que os 200.000 restantes permitirán asumir a renovación da carpintería da Casa da Cultura de Queiruga e o saneamento e abastecemento no lugar da Mótega. Noia, Muros, Outes e Rianxo recibirán cada un partidas de algo máis de $500.000 euros que destinarán principalmente a obras relacionadas coa accesibilidade e a dotación de servizos. Muros acometerá a segunda fase da humanización da Rúa Real. Outes asumirá varias pavimentacións viarias en diversos núcleos, mentres que Noia dotará de saneamento o treito entre a Auga Levada e Santa Cristina, e Rianxo ampliará a rede de abastecemento en distintas parroquias. Lousame e a Pobra beneficiaránse de investimentos por valor de máis de 400.000 euros cada un, mentres que o primeiro destinará boa parte dos fondos a melloras viarias. A Pobra executará melloras de accesibilidade na Praza de Abastos, o Paseo dos Areos e o Polígono da Tomada. Por outra banda, a Deputación da Coruña tamén aprobaba a concesión dunha subvención ao Concello de Boiro por un importe duns 20.000 euros para financiar os gastos de persoal técnico para a atención do Centro Arqueolóxico de Neixón e do Pazo de Goiáns durante este ano 2024. A axuda permitirá ao Concello poder seguir desenvolvendo actividades nestes dous espazos, fomentando as visitas e dando a coñecer os valores patrimoniais e medioambientais. E saiban tamén que Lousame abriu hoxe o prazo de inscripción no programa Lousame Concilia Verán 2024. O programa, que se desenvolverá durante os meses de xullo e agosto, está dirixido á rapazada de idades comprendidas entre os 3 e os 16 anos. Desenvolverase nas instalacións do Colexio Cernadas de Castro en horario de 9:30 da mañá a 2:30 da tarde. Segundo indican dende o Concello, os prezos non varían con respecto a anos anteriores, establecéndose en 15 euros mes. Para máis información ou inscripcións, os interesados poden
poden dirixirse ao Departamento de Servizos Sociais ou descargalos impresos na web municipal concellodelousame.gal. O prazo de inscripción estará aberto ata o vindeiro 16 de xuño. O Lousame Concilia está organizado pola Concellería de Igualdade en colaboración coa Consellería de Política Social e tamén coa colaboración do programa Corresponsables do Ministerio de Igualdade. A visión do mundo de máis de 70 fotoxornalistas de toda Galicia xa se pode visitar no vestíbulo do Pazo Provincial de Pontevedra. Hoxe inaugurouse a exposición fotográfica A Galicia Inédita, un vistazo diferente do fotoxornalismo galego, na que cada imaxe vai acompañada dun texto literario asinado por un xornalista que exerce tamén na terra. A mostra poderá visitarse ata o vindeiro 28 deste mes. 73 fotoxornalistas galegos amosannos no vestíbulo do Pazo Provincial de Pontevedra A Galicia Inédita. Buscábamos unha ollada distinta, xa que temos que competir coa inmediatez das redes sociais, e que a veces chegas a un sitio e xa hai, entre que chegas te informan de que pasa algo, cando chegas ao lugar xa hai 50 fotos publicadas en redes, entón temos que dar unha ollada distinta do que está pasando ali, porque xa está a veces publicado en Instagram, en cousas así. As imaxes recollen aspectos diferentes da nosa realidade social, económica e política, dende sucesos ata paisaxes, pasando por manifestacións artísticas e culturais. O fotógrafo debe ter mirada e ao mesmo tempo debe saber cara onde mirar. En eso eu quero destacar ese papel que estades a realizar, e se ve perfectamente na exposición, nas instantáneas que hai aquí, de todos esos protagonistas, esos recunchos que hai da provincia, e a cara que mostrades da mesma. Todas elas están acompañadas por textos de xornalistas galegos, pero de corte máis literario do que nos teñen acostumados nas súas pezas informativas. Los pontevedreses podrán viajar por los paisajes, los personajes y los acontecimientos a los que nos llevan estas 73 instantáneas, aderezadas por sus correspondientes aportaciones literarias y periodísticas. A mostra A Galicia Inédita, un vistazo diferente do fotoxornalismo galego, pode verse ata o vindeiro 28 de xuño no Pazo Provincial. Xa antes estivo exposta en Santiago de Compostela, onde recibiu máis de 11.000 visitas. Unhas 200 persoas porán a proba a súa capacidade de resistencia sobre a bicicleta os días 8 e 9 deste mes. A provincia de Pontevedra acolle unha nova edición da Epic Race con circuitos de 100, 200 e 300 km. Os participantes poderán percorrer diferentes concellos da provincia facendo parada en 4: Pontevedra, Poio, Vilagarcía e Caldas. Os días 8 e 9 de xuño ata 200 ciclistas terán que tirar de épica para completar o circuito que propón a 8ª edición da Epic Race. Temos máis de 200 participantes en esta ocasión que van a cubrir tres posibles distancias, 300 km, 200 e a nova distancia de 100 km e que poden facer de múltiples xeitos. Unha proba clásica e potente é unha cita ineludible no calendario do ciclismo galego, na que os participantes terán que demostrar a súa capacidade de resistencia sobre a bicicleta. Que os participantes van pasando por diferentes concellos nos que temos montados as estacións de hidratación, que son os únicos puntos nos que os participantes poden parar, hidratarse, habituallar, recibir asistencia mecánica. O resto teñen que ser autosuficientes no monte, van guiados por parte de seguridade cun geolocalizador que gracias a Track the Race calquera tipo de persoa pode ver na aplicación e pode seguir por onde están todos os participantes. Precisamente estes puntos de hidratación estarán situados en 4 municipios: Pontevedra, Poio, Vilagarcía e Caldas, nos que farán parada os ciclistas. Aproveitando para poñer Pontevedra no mapa. Non hai unha excusa mellor que o deporte para vender a nosa cidade. Proba importante dentro deste mundo de deporte e turismo que pon en valor as Rías Baixas, a provincia de Pontevedra. Para o Concello de Vilagarcía é un honor poder estar colaborando nesta proba e que se poñan un pouco en valor pois eso, os montes que temos, neste caso Lobeira e Xiabre. Unha Epic Race que pois pasará por lugares tan icónicos da nosa vila como o entorno do río Umia, pasará por lugares tan icónicos do noso país como é o Xardín Botánico de Caldas, que ten especies dos 5 continentes, e a Carballeira de Caldas de Reis, que é nada máis e nada menos que a única carballeira de Galiza que foi declarada ben de interese cultural.
Ademais, o circuito levará os participantes por lugares como a Enseada de San Simón, o Miradoiro da Fracha, as Termas de Caldas, os Muiños de Meaño ou os Viñedos de Meis. Estamos hablando de que es una prueba única en Galicia y una prueba prácticamente también única a nivel nacional. Hay muy pocas de unha sola destas características. O circuito máis curto de 100 km e 2.500 metros de acumulado positivo ten un límite de 9 horas para completalo e está composto de 3 etapas. O de 200 km con aproximadamente 4.500 metros de desnivel ten un límite de 16 horas e está dividido en 5. En canto o máis exixente, o de 300 km conta con 7.500 metros de desnivel positivo acumulado e un máximo de 28 horas para completar as 7 etapas que o compoñen. Pontevedra agarda que a segunda sexa vencida e que este ano Pimpinela si poida actuar nas festas da Peregrina. O popular dúo volve ser un dos reclamos dos concertos da Semana Grande da cidade. Actuarán o domingo 18 de agosto na Praza do Concello. Deste xeito, Pimpinela salda a súa débeda con Pontevedra despois de que o ano pasado a lesión dun dos seus integrantes lles impedira actuar nas Peregrinas tal e como estaba previsto. E Ribadumia viviu unha intensa fin de semana coa 51ª festa do Tinto do Salnés. Un dos nomes propios desta edición é Paco de Noia, viticultor, que se fixo co primeiro premio no concurso na categoría de Tinto do Salnés e que tamén foi nomeado valedor. Foi nunha xornada na que tamén centos de persoas se deron cita no xantar de confraternidade, ao que tamén asistiron numerosas autoridades, entre eles o presidente da Deputación de Pontevedra. É a primeira vez que veño como presidente da Deputación á festa do Viño Tinto e a verdad que un orgullo poder participar e compartir con todos os que aquí están hoxe e tamén cos adegueiros, cos excelentes adegueiros que hai en torno á variedade autóctona do Viño Tinto de Barrantes. Se cataron os viños, tuveron eses seis os premios, eses 6 primeiros de variedade folla redonda e ademais hai que dicir que 2 viños premiados foron precisamente de valedores, de Juan Rial e de Paco de Noia. Por lo tanto, quere dicir que os valedores o mereceron, porque iso é gracias ao traballo que veñen a facer durante todos estes anos. A xornada do sábado arrancou co pregón de Virtudes, a repunante personaxe a que lle dá vida a xornalista María Foscaldo. A continuación tivo lugar a entrega de premios deste certame de viño no que, ademais de Paco de Noia, tamén triunfou a adega Darbelos de Vilalonga, que se fixo co primeiro premio na categoría de autóctonos. Os gañadores deronse a coñecer logo da cata final que tivo lugar no mesmo acto no que se nomearon os novos valedores. A continuación tivo lugar a xa tradicional e multitudinaria comida de confraternidade que tivo lugar no pabillón de Barrantes. Como sempre, centos de persoas tiveron ocasión de degustar o tradicional menú que rematou, como manda a tradición, coa sobremesa máis aclamada, morodos con tinto de Barrantes. Ao xantar asistiron veciños, visitantes, adegueiros, autoridades e, por suposto, tamén Virtudes a repunante, que tampouco quixo perder esta cita. E ademais destas actividades, a festa do Tinto do Salnés completouse cunha chea de propostas musicais para todos os gustos. No municipio actuou o tributo a Juan Pardo, Xuntos pola Música, coa súa filla Lis Pardo e Antonio Barros. Tamén Ei Hematoma, con éxitos de Siniestro Total, e Sufre Mamón, coa mellor escolma de cancións de Hombres G. Houbo tamén espazo para os grupos locais con M80 e Añoranzas. E, por suposto, as mellores orquestras do país. Nesta edición do Tinto, por Ribadumia pasaron dende o pasado xoves a París de Noia, Cubo, o Combo Dominicano, Saudade e tamén América de Vigo, pechando o cartel onte domingo a actuación da Panorama, un concerto tamén moi multitudinario. Coa música, coas orquestras da 51ª edición da Festa do Tinto do Salnés de Ribadumia, aproveitamos para despedir hoxe as novas do día.